Asusteime bastante, sí. Ujú. Pero bastante. Rematarona cun hacha facéndolle cortes na cabeza. Tiña no cuero cabelludo un sinfín de cortes. Todo o que le hizo fue un salvaje. Pero José no es una persona en plenitud de facultades psíquicas, entiendo yo. E eu dixen, coño, pero matáchela por qué? E dixo, bueno, porque me fixo cousas que non debía faermas. Lo dan a suelto. Por falta de pruebas. Entón a tensión subiu moito, claro. Eu quedeime moi sorprendido e no momento puxenme a pensar que me está contando este home. Mira, que che parece que pasou aquí entonces? É que eu matei na... Fui na casa e pois me dei, non? Que mataches ti? Sí, sí. A aldea do Couto na que vivía José Carnero, e da que é originaria a maior parte da súa familia, é unha aldea como outra calquera do municipio de Sober. Está a aproximadamente 3 kilómetros da capitalidade dese municipio e a 10 ou 11 kilómetros de Monforte, que é a cabeceira da comarca. Esta carretera ben vistes. Vides vos chegados cunha furgoneta sospechosa, preguntade ao veciño, pero pondo van? Ou quen é? E sempre hai xente que ve, por moito que te queiras esconder. José Carnero era unha persoa bastante anónima, non excesivamente coñecida. Chamaban os caladiños, porque a veces para sacarlle as palabras había que sacarlle con sacabocados. Non quere dicir que dispón non mantuvera unha conversación sana. Entablaba conversación comigo sempre, que con outras persoas ao mellor non tiña moita relación. Pero comigo sí. Éramos veciños, e ele é un ano ou dous máis vello que min. Pero que levamos toda a vida conocéndonos, sempre xuntos, xogábamos, íbamos á escola xuntos. Era moi niñero, tanto el como a pai e como a mãe, vamos, a veces dámonos a merendar ali, Na que merendamos, chegamos a merendar moito, non eu solo, miñas irmáns e máis xente, A familia de José Carnero é unha familia humilde. Os pais vivían do campo, a súa casa é unha casa de aldea normal. Tiñan ovellas, tiñan pitas, tiñan os porcos de ceba como normalmente os ten calquera persona dos que cotiás. Unha familia que vivía co xusto, el desde logo vivía co xusto. El dedicábase a facer a vida normal, de ir á cantina, tanto nas cercanías do Couto como en Sober e volver á súa casa. Non facía moito máis. Incluso íbamos ás festas, e ir cando había algo de follón por culpa das chavalas, sempre trataba de evitarlo. Vámonos que vai haber follón aquí, vámonos de aquí. Todos sabemos que non se metía con nadie. Que un rifirrafi podes telo cun veciño? Pois por unha finca, por un marco, pois podelo tero, porque che salten as vacas que che vayan ao horto, che comen as ovellas, ou che vai ao can e che mata as pitas. Pero eso son rifirrafis que hai en todos os pueblos. Outra cousa non hai. El non tiña outra cousa máis. Eu nunca lle acordo mozo a ese home. E se a tuvo, pois aquí nunca trouxo ninguna. Nunca lle vi entrar a nadie con il, nunca lle vi unha paisana con il, sempre vivía solo, que había xente que dicía que trouxera a casa e nunca lle vi a nadie na casa. Estes individuos como él, do seu perfil, da súa situación, non teñen moitas posibilidades de establecer relacións afectivas serias, longas, estables, con personas perfectamente socializadas. No, isto non vai así normalmente, non? Non tiña un traballo estable e dedicábase a traballar como aguardenteiro de temporada. El tiña a suerte de que xa era o pai del, que era aguardienteiro en Pontevedra, e vivían de eso, non era outra cousa. Traballaban Soto Maior e en Arcade, e faian aguardiente. E eu andaba en Pontevedra e faian aguardiente tamén con el. O sea, con el noutra zona, pero bueno, eu andaba en Marín. Desde que naceu, estuvo sempre aquí cos pais, hasta que os pais non se valeron, que tuveron que marchar para xunto da irmá, para Monforte. E unha vez que os pais marcharon para Monforte, il seguiu estando aí. Abandonabas un pouco. Faltaba un medicamento á súa hora, faltaba a comida feita por a mãe, que a mãe feia comida á súa hora e tiña o limpia, curioso. A unha persona con descontrol emocional nunca lle virá ben, e é moi posible que someta
a unha dosis adicional de estrés ás súas vivencias naquela etapa. E o estrés é moi mal conselleiro. El estaba só na casa, sí, desde aí pouco tempo, no momento no que se produciu o crime que lle costou a vida a Pilar Palacios. Se casó, tuvo el niño y bueno, problemas que a veces pasan, que no se entienden, porque claro, eran muy jóvenes, los dos eran muy jóvenes. A mí me hubiera gustado que hubiera seguido con los estudios, pero bueno, ella quiso trabajar y empezó a trabajar de camarera. Parece que José Carnero e Pilar Palacios se coñecían de tempo atrás, como mínimo desde meses antes de que sucedese o crime. É probable que esa muller enchera algún vacío importante e tivera para el un significado que el incrementa ou maximiza cando a mata, cando a destruye, verdad? El frecuentaba, aproximadamente unha vez ao mes, un club de alterne chamado Tosca, que está no centro do casco urbano de Ourense. Acostumaba a quedar ou a contratar os servicios dunha muller que traballaba ali, de Pilar Palacios. En el Tosca, según me comentaba, o sea, según me hablaba, que había chicas que, bueno, que estaban allí al alterne, si le pagaban una copa, otros ya no le pagaban, ya iban directo, tenían allí habitaciones, por lo visto, y otras veces les pagaban la salida, que fue como pasó. Víase máis alterado, por veces víalo que parece que andaba fora de sí, non era o mesmo que era antes. Parece ser que unha compañeira de traballo dela se dixo que en algunha ocasión vira algunha escena na que el reaccionaba violentamente no club de alterne, no propio Tosca. Y ella la necesidad, porque no tenía ni para comer y ya tenía a su hijo allí, y yo que le decía muchas veces, mira, no te vayas con gente eso, no vaya a ser que tal. Y dijo ella, no, yo voy con gente conocida. Y este señor ya lo conocía. O habitual era que a fose buscar ali, o club de alterne Tosca, e que os dous viñesen no coche dil a sober. Me dolía mucho, ¿no? Estaba yo allí, se me iba, y luego cuando me venía ya tarde, pues yo la esperaba, le preguntaba. Y yo tenía siempre la esperanza que algún día iba a dejarlo. El foi a ver ao pai a Monforte, que estaba o pai no hospital, que o día seguinte falleceu pola mañá. El parece ser que o foi ver á tarde, por as 6 da tarde ou as 7. E pois aquela noite veu que dixo que viña á casa, que iba a cenar e que volvía. Pero xa non volveu ao hospital. Evidentemente é un factor estresante máis e probablemente moi relevante. A probabilidade dunha reacción emocional descontrolada pois incrementase simétricamente, claro. Pepe Carnero sae da súa casa o venres en dirección a Ourense. Hai testemunhas do Tosca de xente, de compañeiras de Pilar Palacios, que aseguran que esa noite estivo José Carnero ali e que marchou con ela, sí. José la recoge en un bar de Orense, se va a su compañía, van a su casa para practicar un sexo, según creo que tamén consta acreditado, e a partir de aí José se vai e... Aquela noite desapareceu. O pai ao día seguinte por a mañá falleceu. E eu á tarde fui ao tanatorio, xunto deles, a darlle o pesme. E preguntei por el. Se é o Pepe. E o Pepe está desaparecido. E o seguinte día do entierro, eu viña de traballar por a tarde, e cando cheguei frente á casa estaba o coche da Guardia Civil na carretera, trancado. Que avisou a Guardia Civil foi un señor dali do pueblo que chaman o Piedras, que foi a darlle a comer ao perro e que encontrou algo que non sabe se é un cadáver, se é unha persona ou é algún bicho fallecido, algún animal. Eu pensei que estaba morto, que non era ela, porque el estaba desaparecido cando ia morrer ao pai. O único que me enterei apareceu aí, que estaba guindado nunha... O que pensamos a maioría de todos nós, que se puñera a secar nunha trave ou nunha viga, tío. Eu extrañoume aquilo e preguntei a un dos guardias que estaba ali. Se mire, por favor, que pasou? Apareceu o Chucán. Apareceu o Pepe e dice, no, é unha chavala.
Ao chegar ali, pois, encontrámonos que había un cadáver dunha señora en moi mal estado. Aquilo, pois, era a corte dos cochos. Parece que ali da escalera da casa tiña un localciño ali pequeno, onde tiña un muiño, e ela parece que estaba morta ali. Dixo, ven que ves a ver, ven comigo. Dixo, non, eu non quero ver. Encontrouse un mazo de madeira, que foi con que lle deron os primeiros golpes. A continuación, remataron cun hacha, facéndolle cortes na cabeza. Tiña no cuero cabelludo un sinfín de cortes. Porque era muy duro lo que le hizo. Porque no solamente dices, yo cojo, te doy un golpe y te quedo ahí. No, es que le hizo más de un golpe. Xa pasaran días, estaba mordido polas ratas, pero ratas grandes. Bueno, como o cuero que tiña no vientre pois non estaba descomposto totalmente, pois non o comeron. Si a cara, as partes que presentaban sangre, e todo eso, si, estaba todo comido. Cando este perfil o transportas a unha escena criminal, os seus crímenes son explosivos, teñen que ver coa explosión da afectividade, co descontrol da ira, e moitas veces se expresan con escenas de crimen que son absolutamente caóticas. Non limpian probas, non limpian a sangue, non limpian as súas huellas. O día que apareceu aquí, xa deron por desaparecido o día antes en Orense. E por os datos, ela tiña documentación e tiña os papeles todos en regla con ela, e entonces xa por aí, xa foi a Guardia Civil xa por onde descubriron que era ela. Me llaman por teléfono y me dicen, ¿es tránsito? Y dije yo, sí, mire, hemos encontrado a su hija muerta. A mí me dio un ataque de ansiedad muy fuerte, me puse muy mal. Dicen que nunca sabrás llorar hasta la muerte de un hijo. Nunca explicou por que razón reaccionou desa maneira e a agrediu sin ningún motivo aparente. Nese momento podía haber dado algún ataque e ela esa señora colleu medo e acorreu e entonces escapou. Porque ela notábanselle nas muñecas que tiña libieces de haberla sujetado polas mãos. Este home responde moi ben a un perfil combinado de trastorno límite de personalidade con trastorno histriónico. Unha das características esenciais do trastorno límite de personalidade é a súa impulsividade. Eu quedei pensativo naquil caso, pensei, sobre, se roubou algunha cousa da casa ou algunha cousa, porque outra cousa para matala así non ten moito sentido. Que era muy buena chica, pero que no sabe qué le pasó por la cabeza, que cogió y que le dijo que la iba a matar. Que ella quedó parada, claro, a ver. Pero es que no quedó la cosa ahí, porque él se ensayó con ella. Ela saliu da casa correndo hacia fora, entonces encontrouse con perro grande que había na porta. E ela intentou refugiarse nunha cuadra dos cerros. Sale el detrás correndo, entra, pégalle con un mazo de madeira, ela posiblemente caiga semi-inconsciente, e despois cun hacha que tiña nese lugar, pois foi con que a rematou. Esta persona, pois, dírase á fuga, marchárase ao cometer o hecho ese delictivo. Supoñíase que estaba ali, pois pasearon todo, que as linternas miraron todo de arriba abaixo e non apareceu por lado ningún. Porque pensaban que ele estaba dentro da casa, pero non estaba. Hasta que apareceu o día seguinte, o día 2 días, que antes do accidente alá en Pontevedra, que botou fora da carretera, non porquerei. Parece que foi un accidente no que non houve ningún outro vehículo implicado. O coche no que ele conducía saíuse da carretera, efectivamente. Bueno, yo a José le conozco el día de su detención, el día que avisan al abogado para que le asista y allí comparezco y me encuentro con José. Despois do período de detención habitual, pasa a disposición do xulgado de Monforte que lle toca investigar o asunto e inmediatamente despois o xulgado decreta unha orde de ingreso na prisión de Bronxa.
A mí me designan como abogado de oficio para ejercer la acusación particular en nombre de doña Tránsito Caballero. La llamo por teléfono y su teléfono no contesta nunca. Le escribo cartas, no responde a mis cartas, hasta que por fin un hermano suyo me llama y me dice que su hermana no ha podido ponerse en contacto conmigo porque de la impresión de conocer el fallecimiento de su hija la tuvieron que internar en un psiquiátrico. La primera declaración se produce en el juzgado de aquí de Monfortenemos. Y ahí es donde les pone su versión, dentro de lo poco que hablaba, era una persona con una capacidad de comunicación bastante limitada. Non recordaba que pasara, non daba ninguna explicación certeira, nin para esculpalo a él, nin para incriminalo. Bien, José era un hombre que una de sus virtudes era escuchar, hablar menos. O procedimento xudicial era por un homicidio. Os casos de homicidio xulganse habitualmente a través dun xurado popular. Lo primero que hago yo cuando voy a un juicio de este tipo es acercarme a las personas que han sufrido el drama que nos ha llevado allí y tratar de decirles que yo estoy ahí también, con lo que me toca. Pero que no deja de ser un drama humano, evidentemente. El primer juicio fue muy doloroso. Yo, la verdad, no le quitaba ojo. Estaba delante mía y no quitaba ojo al asesino de mi hija. Siempre nosotros hemos solicitado que se condenara por delito de asesinato. La acusación pedía, no sé, creo recordar que 20 años, 17, según el fiscal 20, las acusaciones para el particular 17 o al revés, y yo la absolución. Non estaban claras as circunstancias nas que sucedeu o crime. Non había testemunhas, obviamente, máis alá do propio procesado. Yo te puedo coger a ti en tu coche y llevarte donde sea. Lo que suceda después, si yo no estoy, o no se demuestra que estoy, no dependerá directamente de una acción material, directa y voluntaria mía. Barranoume a cabeza moito porque non me imaginei que fose il. Ainda hoxe non me imagino que fose il. Para mí, ainda pareceme a mí que non foi il. Que alguén a meteu aí ou ya matou e trouxo aí ou algo raro ou aí. Porque o mundo da noite tamén é fastidiado. O abogado defensor de José Carnero no xuízo en algún momento deixou caer que quizás o crime o cometera calquera outra persoa que en algún momento entrou na casa de José Carnero. Insinuou que quizás a víctima podía recibir clientes na casa de José Carnero. Tuve un medo que me fixeran igual que lle fixeran ela. Os que viñan por ali. Os que viñan por ali por a miña casa. Eu tuve que escapar un día. De quién? Dos que viñan por ali. Se me mataban a min tamén. Quiénes eran? Non sei, por ali. A clientes dela. Clientes que traía. A nivel de pruebas, en principio, directas no hay ninguna. Yo no conozco una sola prueba directa de la participación de José. Circunstanciales sí, el hecho de que lo hubiese recogido en aquel sitio, que la llevase a la casa, y luego después, pues bueno, se hablaba de una camisa que tenía el ADN de José. Lógicamente, lo extraño sería que no la tuviera de lo que la tuviera de otro, porque estaba en su casa, toda su ropa tiene su ADN. Estaba manchada de sangre, pero porque estaba donde apareció el cadáver, en la bodega de su casa. Eso es lo que había. Había pruebas de ADN, había pruebas testificales, se halló el cuerpo en su casa, él desapareció, no asiste ni siquiera al funeral o al entierro de su padre. En fin, hubo pues unos indicios que reforzaron la culpabilidad. Yo creo que debemos desprendernos un poco de esa idea moralizante judeocristiana del bien y del mal y de la inocencia y la culpabilidad. Un proceso penal es ante todo es un debate técnico, ¿vale? Donde a una serie de hechos hay que buscar el encaje en la aplicación procesal de la ley y donde hay que ver el contenido inequívocamente incriminatorio de cargo o de descargo que tienen. Y esa es la labor del abogado y la labor de la acusación. No hablamos de inocencia ni de culpabilidad, eso viene después. Es decir, lo que se trata es de ver si existen pruebas que incriminen o pruebas de descargo y valorarlas en su conjunto. Faltaban probas directas. O que sí había era indicios que quizáis un tribunal profesional
sería máis capaz de reproducir unhos feitos e de chegar a unha conclusión e a unha sentencia condenatoria. En el primer juicio pasó una cosa que suele ser corriente en los juicios con jurado. O sea, la gente, ante un caso, vamos, en un procedimiento penal, pues dice, no, es que los jueces tenían que ser más duros, es que se restituya la pena de muerte, cosas así. Pero cuando les toca a ellos juzgar, se asustan y absuelven. Lo dan a suelto por falta de pruebas, cosa que yo no entendía. En la ausencia de pruebas. De contenido inequívocamente incriminatorio de cargo. En la ausencia de pruebas. Sí, me sorprendió y me dolió. Vamos, a cualquiera que ame la justicia y que tenga criterio, será un disparate. Para mí fue un pitorreo y lo dije después y lo vuelvo diciendo, que fue un pitorreo. A ver cómo pueden hacer eso cuando tenían suficientes pruebas. El acusado no es el autor. ¿Por qué? Pues no dice razones de por qué. Y yo hasta llegué a un momento, que Dios me perdone ahora, que Dios me perdone ahora. Pero en ese momento estaba tan herida que dije que si no había justicia, que tenía que haberla. Y llegué a pensarlo de cogerme un taxi, sabía dónde estaba, y digo, es que yo voy, me lo quito del medio. Y que yo pedía justicia, pero si esa persona no paga por lo que le hubiera hecho a mi hija, yo estoy segura que me lo hubiera quitado del medio. Yo me hubiera ido a la cárcel. Despois desa sorprendente solución, José Carnero volve á súa aldea, á súa casa familiar na aldea do Couto. Tampouco tiña moitos sitios máis onde ir. Cando chegou, viña cunhas barbas sin arreglar, axudámoslo a afeitar, traía unha barba como cañotos, decadente de todo. Pobreza, miseria. Hay que pensar que después de lo que le sucedió, queda una situación una vida bastante desestructurada, ¿no? Es decir, él era una persona que se dedicaba a hacer aguardiente por las casas. Resulta difícil, ¿no?, que pueda continuar trabajando y viviendo de eso. Entonces me entró una situación de precariedad económica y de abandono personal, sí. Me saludei, me abracei mela e eu viñan lágrimas aos ollos. Que comigo levouse sempre ben. Estuvemos aí, eu comese aquí con nós bueno, deille aprecio como sempre, como eu merecía. Os veciños deste home, de José Carnero, non o rechazaron cando el saiu de prisión, que quizás pudese ser unha reacción comprensible, non? Polo menos vista desde fora. Pero hai que pensar que nunca tivera ningún problema, nunca provocara ningún problema na aldea. Era unha persoa ben considerada como un poquinho rara, quizáis, polos seus veciños, pero apreciada ata que pasou isto, non? Había veciños que traían comida, que se interesaban, non tiña nada, non había, nin auga había na casa. E depois díxome se podía lavar a roupa á muller, que non tiña lavadora. Sí, traena pa aquí e xa lava. El traía a roupa nunha bolsa, daba a muller, ela laváballa, plancháballa, daba a planchada nunha bolsa. Se estaba eu, viña a comer aquí con nós. Se non estaba eu, ela tiña un pouco de reparo e parece que leváballa a comida a ela. Personas lle axudaron a que poder cobrar unha paga non contributiva, descontabanlle no Concello unhos cartos e traía a asistente social, era a encargada de ir por as pastillas, de que gastara aqueles mínimos para ele poder ter carne. E despois díxome que quería ver a mai, se eu podía levar a Monforte a ver a mai. E eu, si, hombre, que te levo, porque non? E levei a Monforte a ver a mai. Fun a timbrarlle a irmá, e abriu a porta e díxome, mira, lárgate de aí, tú yo que traes no coche, se non chamas a Guardia Civil ahora mismo. Xe, hombre, eu non che viño a roubar nada, venxe pedir se pode ver o teu irmão a mai, que a quere ver. Díxoche que te largues de aquí, que non te quero ver aquí, nin ao que traes no coche tampouco. Se non chamas a Guardia Civil ahora mismo, cerrou a porta, e, bueno, pois, mira, volvín ao coche, ele quedaba no coche, e dixo, que quería ver a mai, estuve todo o tempo pensando na miña mai, e agora non me deixan ver. Unha desas veces cruzouse con familiares seus, non sei se o seu cuñado e a súa irmá, ou só o cuñado, e encarouse con eles. Teño entendido que lle reprochou que non lle deixasen ver a súa nai. Houve un incidente, houve ameazas, e a súa familia presentou unha denuncia, sí. E pois, mira, a única solución, vas ao cuartel, que veña a prensa da Guardia Civil contigo, e que che deixen ver. E así o fixo.
Foi ao cuartel, foi a Guardia Civil con ela e foi na ver. Pero se non hai mano, e deixaba entrar a ver a mai. Por todo o que pasou, polas circunstancias nas que se producía o crime, polo silencio que el mantivo durante todo o tempo no que estivo detido, o silencio tamén durante os interrogatorios, e non é que non confesase, que non explicaba prácticamente nada, polo visto, non? Pola actitude que tivo no xuicio, que tampouco se explicaba gran cousa, era importante ver cal é o estado psicolóxico desta persona como procesado. Era importante para a súa defensa. O que os peritos din e dixeron durante o xuicio é que se trata dunha persona con intelixencia límite, non moi intelixente. Que era una persona en el límite, sí, eso es cierto, sí. Si yo entendiese que era una persona inimputable o tuviese la más mínima sospecha, lo haría saber y valer, claro. Hubo un momento allí que estaban los psiquiatras hablando de que claro, no tenía el 100% como podemos tener cualquier otra persona más normal, que tenía como un atraso. De hecho, pedí una atenuante por alteración a la percepción que tuvo acogida por el tribunal. Ahora, de ahí una situación de inimputabilidad es un paso muy largo. Hay un abismo entre ambas situaciones. Todos los especialistas, todos psiquiatras, médicos forenses, todos coincidieron al 100% que era una persona que sabía distinguir el bien del mal y por tanto era imputable. Él sabía. Entonces, él estaba juzgando por asesinato, no que fuera una persona que estaba loca. Sufre ataques de epilepsia, pero claro, a epilepsia non é unha enfermidade que domina a ninguén de tal maneira que o poda facer irresponsable dos actos que comete. Cando ele saliu do proceso ese de condena que tuvo, foi cando se soupo, porque nós non sabíamos disso, non se sabía nada. Inclusive aquí no pueblo, non sabíase porque despois viña a asistente social, que se deron a conocer a vida de él, do que padecía él, que antes non se sabía. Chegaba aquí, a muller, Pepe, as pastillas. Tiña que tomar unha pastilla antes da comida e outra despois. Ela daballe un vaso de auga e a pastilla, pois a ele, toma o vaso de auga, tomaba a pastilla, e por cenábamos, acababa de cenar e tomaba as outras. Os medicamentos eran medicamentos fuertes, porque vielle que cando tomaba os medicamentos depois de un rato faíanlle efecto. Pasaba un cuarto de hora e o home notábase cansado, notábase con poucas forzas. Si preguntei un día, Pepe, eu gustaríame saber tamén algo, se queres contarme que teño confianza contigo, e pregunto-xo por confianza, se mo queres contar, contarmo, se non, pois é por Mateo. E dixo, bueno, vouxo dicir a ti solo, pero non lle contes a nadie. Mateina eu. Deille cun pau na cabeza, cun ferro na cabeza, na bodega da casa. E depois escapei, xa non quixen ver máis nada. E eu dixen, coño, pero matáchela por qué? E dixo, bueno, porque me fixo cousas que non debía faermos. Significa que tiñan unha relación con significado, que non foi unha víctima aleatoria, senón que foi unha víctima que estaba incorporado ao seu espectro identitario. Era algo que lle pertenecía. E, polo tanto, é moi probable que, dentro dese descontrol emocional, calquer cousa de Pilar que a él lle tivera molestado desatara a súa ira, esa ira descontrolada propia dun trastorno impulsivo. Cando se sabe da absolución de José Carnero, unha absolución sorprendente, claro, el sale de prisión despois de 3 anos e medio, nada menos, e fora absolto, é dicir, para a xustiza era inocente, e aínda así pagou 3 anos e medio de cárcere. É interesante falar con el para preguntarlle como está, como que sinte. Desde logo ni se nos pasaba pola cabeza que el puidese dicir o que finalmente nos dixo. Na aldea do Couto estivera por primeira vez a noite en que foi localizado o corpo de Pilar Palacios. Enterámonos no periódico de que aparecera o cadáver dunha muller nunha aldea de Sober. A persoa que non lo contou preguntamos onde estaba esa aldea e viñemos. Viñemos eu e un compañeiro, un fotógrafo, Roi Fernández. O mesmo compañeiro que anos dispois foi o que me acompañou para tratar de facer a entrevista con José Carnero. Para tratar de entrevistar a José Carnero, viñemos, eu non recordo, 3 ou 4 veces. As primeiras, chamamos a porta, petamos na porta da casa,
non contestou ninguén. A última vez que fomos, e en realidade era a última de verdade para nós, non tiñamos pensado volver máis, era como, bueno, non vamos estar vindo constantemente aquí si el non está nunca ou se el non quere falar. Era a eso das 8 da tarde, estaba anoitecendo, e bueno, en realidade eu xa non confiaba moito en ser capaz de facerlle a entrevista. Parecíame que dábame a sensación de que en realidade el non quería, que probablemente algunha das veces anteriores que fomos e non contestou estaba dentro e que simplemente non quería falar con ninguén. Pero esta vez sí saiu. E esta é a casa na que vivía José Carnero, o Chucán. É a casa coñecida no Couto como a casa do Chucán. Hola. Hola. Pepe. Eu tiña o teléfono diante del gravando, expliqueille que era unha entrevista e non ocultamos a gravadora en ningún momento, nin nada así. El sabía que estaba facendo unha entrevista. Como estás? Como te encontras? Sí. Non che dá apuro vir aquí despois do que pasou? Algo sí. Sí. Bueno, ti esperabas a solución? Esperabas que acabase isto así, desta maneira? Sí. Eu tiña en mente facer unha entrevista determinada preguntándolle pola súa experiencia en prisión, por como viviu a súa saída, como recibiron os veciños, e a miña sorpresa foi que a segunda ou a terceira pregunta... Mira, que che parece que pasou aquí, entonces? É que eu matei na casa e pois me dei, non? Que mataches ti? Sí. Entón a tensión subiu moito, claro. Eu quedeime moi sorprendido e no momento puxenme a pensar que me está contando este home. Había dos opcións, ou parar, decir, pero que estás dicindo, ou seguir. Eu estaba facendo unha entrevista, estaba traballando, simplemente. Pero eso non foi o que dixo o xurado, ao final. Como que dixo? Ao final. Tú, ao final, quedaches ao solto por eso. O xurado dixo que non había probas de que fixeras eso que dices. Mas non hai pruebas para facer fixo. Sí. Este señor fora xuzgado e nunca se recoñeceu culpable. Estaban acusando dun crime, da morte dunha persoa. Nese momento estaba me dicindo que sí, que fora el. Bueno, pois tiña que preguntar, como o fixo, as preguntas clásicas. Tampouco había que inventar gran cousa. Estaba todo por contar neste asunto. E podesme contar como foi? O que podas, vamos, hasta onde podas. Pois te podo contar todo. Pois treu que nada, fixo unha muela, e pois me vene a corte. Dixo que iba a estar a corte. Matei. Preguntei por qué. El non me soubo decir por qué. Quedouse simplemente calado cando lle preguntei por qué. Fixo como un xesto así como non sei que decir. E por que o fixeches logo? Ti conocía la de hai moitos anos? Sí, xa. Non sei, 15 anos. 15 anos? Ah, sí. E que pasou logo? Por que o fixeches? Discutiches con ela che dixo algo? Non discutimos con ela. Non? Eu que pasou nunca. El estaba tranquilo. Non me pareceu que estivese inventando unha historia para non sei ben que. Creo que era sincero cando me contou o que me contou. Do momento da morte si o recordas, si sabes como foi, non? Bueno, algo sí. Decías que lle ofreces aguardente, que lle pediches que baixase, e foi na corte. Sí. E dixen que iba a estar aguardente. Pois, a cabeza. Pero xa ibas pensando que a ibas matar ou no. Foi de repente? Foi de repente. E ela enterouse de algo? Non sei. Non che dixo nada? Nada. Eu dixen, vou-te matar. Se me dá un dios, ahora vou-te matar. Dixeches, que queres? E ela que che dixo? Aló. E pois ven dar con ferro ou algo. Por diante, así, falando como estamos falando. Sí. E morreu no momento? Non sei. Eu marchei no coche. Non sei que cando morreu. Xa, cando marchei xa estaba xa morta, non sei. Fume daqui pensando a ver que facíamos con ese material, porque eu non recordaba, nin recordo aínda agora, ningún caso parecido. Non sei de ningunha persoa procesada que sexa absolta e que, despois de sair de prisión, nunha entrevista a un periodista, conte, en realidade sí, mateina eu. Quero dicir, son culpable. Non recordaba ningún antecedente, así que o que iba pensando é que facemos con isto. Era moi tarde xa para pretender
meter a entrevista no periódico do día seguinte. Había que pararse a pensar un pouco que facíamos con eso. E a mañá seguinte foi cando o periódico decidiu publicala. A persona que resulta suelta, que se está jugando 20 años de cárcel y que lo reconozca, es más que sorpresivo. Merecía una indagatoria más en profundidad, quizás por lo inusual que es. Cando tú te ves que non tes nadie, sabes, que te ves nun mundo, que o teu mundo que cando tú marchaches era outra cousa, que tiñes que utilizar algo que estabas acostumbrado a que cho deran seguido, sabes? Como estaba cando estuvo el encarcelado. Dabanlle a súa comida, aunque tuvera que facer algo. Tú que eliges, se ves todo que non tes nada. Sí, na cárcel díxome que estaba moi ben, que además que tiñan moi ben visto, que pasara moi ben, que estaba ben, e que o atendía moi ben, e que moi bon trato. Que xogaba a partida todos os días, que iba a xogar ao balón. El tiña a súa roupa limpiña, non se preocupaba de nada, e non chove nel. E come cando lle den a comida. Ese perfil impulsivo, desorganizado, caótico, tivera unha boa inserción en prisión. Porque a moitos destes individuos o ambiente da prisión acaba por gustarlles, porque lles dá estructura, lles dá rutina. Tú onde preferirías estar? Onde che den caramelos ou onde che den patadas? Eu pe min que pretendía volver para a cárcel. Pe min, porque se vía o home solo aquí... E onde estaba mellor? Más cuidado. É todo. Ele eligiu o destino dele. Se realmente a justicia funcionou, non somos quen para dicirlle o contrario. Home, eu de goberno non volvía, pero sei que teño que ir. Non me quedo outro remedio. Con 2 anos non se paga. Con 2 anos e un mes que botei, non se paga. El necesitaba facer saber que a matou. Por eso non quedou nada a gusto cando o xurado o esculpou. E de feito, vai por aí dicindo: detéñanme, detéñanme. Fun eu e que vostedes non se enteran. Hai un grito histérico, histriónico, de chamada de atención, que lle fai a el recuperar probablemente un protagonismo que unha vida, en fin, tan pouco estimulante non lle tiña proporcionado hasta entón. O que xenera foi un barullo formidable. Eu a preocupación que tiña a mañá seguinte, a mañana que se publicou a entrevista, era que cando vinesen os outros medios o Couto a falar con el, porque supoñía que iban vir, el se desdecise de alguma maneira. Matei. Enfadei mal e matei aí na bodega. Cando vin esa mesma mañá que non, que lo confirmaba toda a xente de outros periódicos, de emisoras de radio, de televisión que viñeron aquí, digamos que respirei tranquilo, claro. Debían deixar morta aquí, me parece que eu tamén me ben a cabeza daquele día descontrolaba. Que se fai cun asunto así, xa xulgado, xa sentenciado, e que agora o que se supón inocente di, non, en realidade son culpable. Tú lo dabas ti a facer eso que fixo. Ademais que era boa rapaza, que ainda fora mala, pero ainda era boa. Pero ahora foi. Para que a súa fantasía homicida tuvera plena plasmación, tiña que saberse que fora el, porque senón non hai mensaxe, nin pa dentro, nin pa fora. A primeira entrevista que lle fixen foi... A súa actitude foi completamente normal. Unha semana despois tiven que volver para tratar de facer algo con un pouquiño máis de detalle para un suplemento do periódico. Pero interrumpímola o pouco de empezar porque lle deu algún tipo de ataque. Primeiro pareceu que perdía o coñecemento, despois enseguida se empezou a poñer moi tenso, co corpo ríxido, e despois empezou a falar dunha maneira moi desordenada e moi agresiva tamén. Nese momento, o único que pudemos facer eu e o compañeiro co que ia eu foi tratar de conducilo a unha silla que había cerca, deixalo sentado, e en canto se empezou a poñer agresivo, saímos da casa, avisamos o 061, veo unha ambulancia, pero nós xa estábamos fora da casa, non sabemos exactamente que pasou. Víalo que xa non era o mesmo home de antes. Entón, este estás poñendo pior.
E nós incluso tiñamos medo. Depois tiñamos medo porque, dixemos, este vainos calquera hora, vainos dar un golpe a un porque estáse poñendo moi alterado. A Fiscalía pediunos unha grabación da entrevista. Pero todo isto foi despois de que o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia decidise repetir o xuicio. O argumento do recurso da Fiscalía para pedir a anulación da sentencia era que o veredicto do xurado non estaba suficientemente argumentado. Las sentencias pueden ser absolutorias o condenatorias, pero hay que razonar por qué se absuelve o por qué se condena. No pito, pito, gorgorito, pues ahora absuelvo, ahora condeno, ¿no? Y entonces se anuló esa primera sentencia por falta absoluta de motivación. Se repite porque el tribunal entendió que sí la había. Yo entiendo que no. Que sucede? Que cando o Tribunal Superior anulou a sentencia e anulou o xuicio, algo fundamental para que se poida repetir, xa se sabía que el confesara ou que el se autoinculpara nunha entrevista na Voz de Galicia. Entón, claro, con esas declaracións del, como non se vai repetir o xuicio? A diario infinidad de sentencias se revocan por parte del Tribunal Superior de los de Distancia y nadie pone el grito en el cielo ni se sorprende, ni hay ningún reproche para el tribunal. A mí lo que me preocupa es que cuando se trata de un tribunal del jurado exista este reproche. Sí soy partidaria de la justicia en manos de jueces profesionales, en manos de jueces que tienen los conocimientos específicos. Non contaba nunca eu ser xurado popular. Nunca. Veis tantas cousas, veis tantas imágenes, veis tal... É unha responsabilidade moi grande. Moi grande, moi grande. Bueno, pues ahora se acaban de elegir los jurados y vamos a pasar iniciar el juicio con la declaración de José y luego empezarán a pasar los testigos y los peritos y se volverá a practicar la misma prueba que se practicó en el juicio anterior. Sabíamos que era ese caso, pero, a ver, non conocías nada. O que lera antes non era nin parecido ao que se viu despois. Que va, eso era... O que vi antes era mel. Do que había despois era moi duro. Yo estoy de acuerdo con un jurado que pusieran que sepan, personas que sepan, pero unas personas que no sepan, pues la verdad que a mí me daba un poco de miedo que volvieran a fallar. Éramos 9 en total, máis 2 suplentes. Solo había 2 homes. E ali estuvemos pues, aislados. Relación con Naide. Con Naide que non sea do xuicio. O teléfono quedou no xogado. Nosotros non temos acceso ao teléfono para nada. E despois no hotel, nada. Nin tele, nin revistas, nin periódico, nin nada, nada. Quítanos todo. Nos seguía a policía, a súa patrulla co seu coche, vai nos seguindo, hasta o xugado, que era o noso recorrido. Hotel xugado, nada máis. Todos en filita, como se fóramos uns cordeiriños, todo o mundo se quedaba mirando, pois aí van uns do xurado popular, pois... A dúbida dese segundo xuicio era saber que versión ia manter na propia vista oral. ¿Cambia usted algo de lo que dijo ante los medios de comunicación hace aproximadamente un año? ¿Cómo? Estuvieron los... Formule la pregunta más claro, porque si no, no levanten. Pues, ¿Usted mantiene su inocencia o...? Sí. ¿Sabe qué pasó aquel día? ¿Cómo? ¿Recuerda qué pasó? Recuerdo que yo me tuve que marchar de casa. ¿Usted recuerda haberle contado a un periodista que fue el autor del crimen o no recuerda? No me recuerdo ni un periodista ningún ali na miña casa. Nunca lo reconoció en el juzgado. Lo reconoció siempre fuera, pero en el juicio no lo reconoció. Eu non me acordo de ningún periodista. Na miña vida vi ningún periodista ali, que eu me acordo, Habló usted al menos con 4 o 5 periodistas. Idea. Non estou dicindo por dicir, que non me acordo nada deso. Periodistas estuveron na miña casa. Non creo, Yo subo las escaleras y me lo veo allí sentado. Yo iba con esa intención que me dijera a los ojos que era él el asesino que mató a mi hija y que era él. Que dijera que él es culpable, que me lo dijera a mí.
Claro, no me dejaron, me retuvieron. Debió de pensar que que lo iba a pegar. Y él llegó un momento que se puso con las manos, se asustó y marchó. Y a mí, que no me dejaron, a mí allí me dio un ataque de ansiedad también muy fuerte. Pensas na víctima, pensas que lle quedou que estaba a súa mãe no xuízo, que lle quedou que se tuvo que facer cargo dun neno que tiña 18 anos, pensas en moitas cousas. Pensas que che pode pasar a ti. E a mí o que máis me impresionou ver a chica morta na bodega. Iso foi impresionante. Nos poñeron imágenes. Iso foi o que máis me impresionou. Só estuve no xuízo cando me tocou, cando tiven que ir declarar. A min dá a sensación de que o xuízo foi completamente distinto ao primeiro. No ambiente xa flotaba que, non habendo máis que indicios, como pasaba aquela vez, xa había algo parecido a un indicio moi forte ou a unha certa proba de cargo que fora a autoinculpación do procesado. Nosotros presentamos como una prueba más la voz de Galicia o las grabaciones de televisión. Como entendería o público, como entendería a xente que este home estivese libre dicindo esas cousas que decía, dicindo que fora él quen matara a esa muller. Dicille a xueza, tranquilo, que estamos acabando, pois vai seguir a súa casa. Entonces el dice, no, eu a miña casa non me vou a ir porque eu ben sei o que fixe. Entonces, el mismo se dilatou. Entonces, aquelo axudounos moito tamén. Dos 9 se nombra un, porque é o que ten que ler a sentencia. Sabes? Somos 7 sís e 2 nos. Siempre nosotros hemos solicitado que se condenara por delito de asesinato y finalmente fue por lo que se sentenció. En ese momento, cuando yo me enteré, bajé a la vecina, me abracé a ella toda nerviosa, alegría, como cuando ahora vino mi sobrino, que ya lo estaba esperando, nos abrazamos. De los 20 años que pedían quedó en 10, menos 3 que tenía ya cumplidos, creo 3, así quedó en 7, es decir, dentro de lo que cabe no fue tampoco tan mal la cosa. As leis están feitas así. Non sei se ben si mal, pero están así. El daño que hizo se merecía que hubiera estado un poco más. Por lo menos que le hubiera caído los 20 años. Para mí es poco. Para mí es poca justicia. La sentencia fija una responsabilidad civil a cargo del acusado, por una parte a favor del hijo, entonces menor de edad, del huérfano, de 150.000 euros, y luego a favor de la madre de 10.000 euros. Y no han cobrado ni uno, ni la otra, ni un céntimo. Pues al final lo han declarado insolvente. Ahora, también me consta que no era lo que movía a doña Tránsito. Eso para ella era totalmente secundario. Lo que le movía era pues que esa persona lo que le hizo a su hija no se lo hiciera a nadie más. Que se arrepienta de lo que hizo, si es que se arrepiente. Hoy mismo el odio no lo tengo, pero sí que lo tuve. Que Dios lo perdone, yo no lo podría perdonar en la vida. José Carnero está en liberdade desde o verán do ano 2019, despois de cumprir 10 anos de condena. Ha cumplido su deuda con la sociedad, sí. Ahora es un hombre libre. Alivio no diría yo la palabra, porque el fondo de tristeza permanece. Dicen que o soltaron, que o teñen un psiquiatra, pero non sabemos onde está. Se viñera pai que outra vez iba a terminar mal. Ou faendo outra avería por aí. Por qué? El cumpliu condena. Si a forse ou non fose, el xa cumpliu. No le puedo desear suerte, porque no, sería engañarme a mí misma, sino decir, bueno, pues que siga aí. Cales son as razóns do ingreso de José Carnero na residencia na que está actualmente, que él posiblemente se encontre de alguma maneira desvalido. Se non se pode reinsertar por o problema que teña, non se reinserta.
ten que estar nun centro deses, pois pareceme de maravilla, por lo menos non pasa fame. Y que esté ahí en un centro, pues me alegro que esté, porque por lo menos está controlado. Eu gustaríame velo, gustaríame estar con el, porque sempre o apreciei, e se supera onde está e o pudera ver, eu vou ver sin problema ningún. Pienso que si algún día yo fallezco, que voy a fallecer algún día, pues tengo la ilusión de llegar a abrazarme con ella con todas las ganas. No sé si existirá, pero con eso sueño. A xuíza decretou prisión para a nai da moza morta. E eu matei-me. Eu loca, totalmente loca. Non foi accidental, foi premeditado, estuvo planificado. A ciencia é a chave para entrar na mente do asasino. A inesperada confesión de José Carnero foi a que condicionou a repetición do xuízo, rematou sendo condenado. Decía Tocqueville, cando reflexionaba sobre o sistema judicial americano, que os xurades populares cumplen unha función de educación dentro da sociedade, que ademais de obrigarlles a crítica e a reflexión, fan que tomen conciencia da súa condición como cidadán. Pero funciona mellor a xustiza no noso país con xurados populares? Estamos preparados, cada un de nós, sen formación xurídica previa para tomar ese tipo de decisións, para saber se alguén é culpable ou inocente dun delicto de asasinato? Eso traemos hoxe a nosa mesa con Jorge Temes. Jorge, abogado, benvido. Boas noites. Boas noites. María José Rodríguez, abogada. Hola, María José. Hola, boas noites. Benvida. Manuel Fernández Blanco, psicólogo clínico. Hola, Manuel. Benvido. Boa noite, Pablo. E Antonio Roma Valdés. Hola, Antonio, que é fiscal. Benvido tamén. Hola, encantado de estar aquí. Por certo, que na composición dese xurado inicial que absolveu o Chucán había 7 homes e 2 mulleres. No segundo xurado invertiuse esa proporción de xénero. Foron 7 mulleres e 2 homes os que acadaron ese veredicto de culpabilidade. Claro, tamén cunha confesión, que non é unha cuestión menor, por medio. Pero, por empezar por algún sitio, non sei se ese condicionante de xénero puido, Antonio, de algún xeito, influir no que acabou sendo o resultado dese xuizo. Bueno, hoxe en día temos un novo paradigma, non nen tanto un novo paradigma como unha nova cultura que é o xuizo con unha perspectiva de xénero. É verdade que a xustiza non ten a idea de xénero perfectamente asumida e todos temos na memoria o que sucedeu ca manada, discutiuse moito en relación con este extremo. Pero eu penso que o importante non é tanto o xénero, eu penso que a composición do tribunal pode cambiar, pero si é preciso, e isto é moi importante, que o dimos aos novos abogados, un xuizo ten a súa propia vida. Un xuizo empeza cun guión preestablecido, pero a sorpresa, a espontaneidade, o día, as situacións cambian, e un xuizo pode empezar nun día con un xurado de unha maneira e con outro ter un sentido distinto o que sexa. Tamén tampouco será o mesmo xulgar por segunda vez que por vez primeira, supoño. Non sei se nesa primeira apreciación, Jorge, se no primeiro xuizo o componente de xénero fose invertido, mayoritariamente femenino. É unha hipótese, claro, pero o resultado puidera ser diferente ou non? Bueno, eu non podo sabelo. Non podo sabelo. Todo eso sería algo que ten que ver moito ca especulación, non? Pero o que sí que hai que preguntarse aquí é que fallou no xuicio primeiro do Chocán? Fallaron os xurados? Fallou a acusación? Fallou o magistrado presidente que ten unha labor tuitiva sobre os propios xurados? Porque hai que decatarse que cando se di que os xurados son 9 ciudadanos, sí, son 9 ciudadanos, pero o Tribunal dos Xurados son 9 ciudadanos e un magistrado presidente profesional. Non hai que esquecer eso. Do traballo dese magistrado, que a lei lle encomenda un traballo moi selectivo, moi técnico e de grandísima calidade, depende o resultado final do xuicio. O éxito do xurado ten que ver en moitos casos, eu diría en casi todos, con ese traballo tuitivo que ten que facer o magistrado presidente e da redacción do propio veredicto. Aí está a clave.
Se ao xurado, en este caso non o sei, se lle presentou un veredicto confuso, pudo equivocarse, pudo caer no error. E se se lle presenta a ese mismo xurado, ou un xurado distinto, un veredicto claro, concreto, onde as cousas que ten que facer o xurado, que están perfectamente definidas na lei, que ten que responder a ese cuestionario que en preside o tribunal lle fai cando finaliza o xuicio, cando xa se fixo a proba, pois digo que si é claro e é concreto, o éxito do xurado eu creo que está asegurado. Bueno, sento que Jorge é bastante favorable a participación dos xurados populares neste tipo de causas pola que é a súa primeira intervención. María José, falábamos desa posible componente de xénero. Dicía Jorge, claro, tamén que está logo magistrado, non? Que non todo queda no xurado. Ti crees que pode influir de algún xeito a composición dese xurado? Claro, a ver, non podemos aseguralo, pero, dende logo, eu sí que penso que sí que pode influir. O xénero, a idade, a empatía que cada un deses de xurados poda ter coa víctima ou incluso co investigado, por distintos factores. Eu sí que creo que pode influir. Non o podemos asegurar, está claro, pero non o vai condicionar, é dicir, non o feito de que haya 8 homes asegure un resultado dunha maneira ou non, pero sí penso que pode condicionalo. Manuel, de feito, era unha prostituta a que tiñamos como víctima neste caso. Non sei se todo isto pode de algún xeito influir. Normalmente, para algúns homes, a prostituta aparece como unha muller degradada, como unha muller que neste sentido pode susceptivamente influir a hora de facer o seu xuízo sobre a posible culpabilidade. A susceptividade humana, a lóxica susceptiva do ser humano non é exactamente a lóxica do dereito. Os seres humanos estamos cruzados por desexos, por presuizos, por os nosos propios fantasmas, pola nosa propia historia persoal, donde un caso deste tipo pode ter resonancias e todo isto é o incalculado da posible sentencia. Hai que pensar que o Chucán exerceu o seu dereito a ser castigado. É dicir, que había algo nel, probablemente un certo sentimento de culpabilidade, que o levou a autodenuncia para obter, vamos chamarlle así, o dereito ao castigo. Non sei se iso é habitual. Tampouco, Manuel, se alguén o que a xustiza esculpa que ten a oportunidade nun primeiro xuizo de expresarse e de recoñecer ou de admitir, por así decirlo, a súa culpa unha vez absolto dun primeiro suizo, non sei se é habitual. Son moi importantes. Falara antes Jorge deles. Efectivamente, de verdade, as confesións tamén son erros. Eu creo que todos temos na memoria xuizos nos que despois dun traballo excelente do abogado que defende a alguén, sempre hai un trámite que nos dimos a última palabra, que é o trámite que é moi infrecuente, porque cada vez que alguén fala exercendo a última palabra, pode equivocar, pode acabar ca súa propia defensa técnica. Iso é moi importante. Isto é unha parte que se di moito, se insiste moito. Desde o punto de vista psicanalítico, é unha demostración tamén de que o inconsciente existe. Sí, sí. O que non sei, Jorge, María José, que estáis acostumados tamén a traballar con clientes, se un caso como do Chucán, dunha confesión posterior a un suizo, é algo co que atoparades na carreira profesional, se é algo máis ou menos habitual. Unha confesión, a min nunca me atopei con ese caso, pero sí que é certo que di Manuel, de que hai como unha necesidade a través de esa última palabra. Moitas veces sí que me pasa que me dá a impresión de que teñen como a necesidade de pedir perdón de alguna maneira.
Entón, moitas veces, antes de falar, pois, escribín isto que che parece, e o que di o compañeiro, tes toda a razón, é que hai que, mellor non o leas, porque todo o que levamos facendo aquí durante días non vai ter ningún sentido, porque é casi unha confesión, esa necesidade de pedir perdón. Eu creo que os abogados defensores, que ese é o matiz tamén, non estamos para xuzgar, estamos para defender. O noso horizonte ten que ser, o mellor, non quero facer un exercicio de cinismo, pero non é a xusticia, é a eficacia. Eu, por experiencia personal que teño, a xente que estando en prisión pois foi defendida por min, a de fora tamén, pero estando en prisión, quero me referir a eso. Solamente podes ganar a confianza e ter unha defensa eficaz, que é esa conexión entre o abogado e a quen defendes, porque iso é o esencial, precisamente se lle prestas dedicación, se estás disposto a falar con él, se estás disposto a que él poda contarche a versión. E despois deso, ti tes que ter un plan que non significa en absoluto negar o feito evidente, sino justamente calificar eses feitos en aquela situación penalmente máis benévola. O empeñarse no imposible é un suicidio procesal. Para iso non necesita ninguén abogado. E por outra parte, decir que nós, cando defendemos, somos un pouco os ventrílocos do defendido. Nós non podemos ir por diante do seu interés. Podemos rechazar o caso, pero unha vez admitido, unha vez que ti estás disposto a exercer esa defensa, ten que ser con todas as consecuencias. Quero decir que pode chamar a atención que se un abogado, atopando que un punto e coma está mal, pode liberar aquel que é un asesino, é a súa obligación, e senón que non se encargue. Non sei se se me entende. Me parece moi interesante esta apreciación, ¿no? Porque, de algún modo, é como dicir, o discurso do dereito non é o discurso da xustiza. É dicir, non se busca a xustiza, senón exercer o beneficio maior posible en dereito. Aí está a Constitución, verdad? Sí, sí. Eu introducía o tema do xurado, por certo que imos ver os abogados que representaron as dúas partes, no caso do Chucán, que exerceu a acusación e que exerceu a defensa, teñen perspectivas diferentes sobre a participación dos xurados populares. Deixáballe caer tamén a Jorge o que é a súa formación, agora trasladamos tamén á mesa, pero Iván Torres e María Jesús Tapia, que foron os abogados, no caso do Chucán, falaban deste xeito, da figura do xurado popular no que foi os dous suizos do Chucán, de José Carnero. Bueno, en el primer juicio pasó una cosa que suele ser corriente en los juicios con jurado. O sea, la gente, ante un caso, vamos, en un procedimiento penal, pues dice, no, es que los jueces tenían que ser más duros, se restituya la pena de muerte, cosas así. Pero cuando les toca a ellos juzgar, se asustan y absuelven. Usted tenía que ver la profunda esencia democrática que tiene la ley del jurado. Y lo bien que suelen resolver los ciudadanos sobre algo en lo que, como es la valoración del derecho penal, no juega más que el sentido común, es decir, determinar si un hecho está aprobado en base a los datos que te facilitan. Es algo que a diario hacemos todos en nuestra vida privada. La parte técnica la lleva un magistrado, que es el que individualiza la pena, determina la aplicación. Los jurados solo tienen que pronunciarse sobre la veracidad e inveracidad de unos hechos. No es una labor muy compleja. Hay que razonar por qué se absuelve o por qué se condena, no pito, pito, gorgorito, pues ahora absuelvo, ahora condeno, ¿no? A diario infinidad de sentencias se revocan por parte de tribunales superiores de los de instancia y nadie pone el grito en el cielo ni se sorprende, ni hay ningún reproche para el tribunal. A mí lo que me preocupa es que cuando se trata de un tribunal del jurado exista este reproche. Yo, desde luego, sí soy partidaria de la justicia en manos de jueces profesionales. Bueno, esa cuestión un pouco de fondo, se estamos preparados cada un de nós para formar parte dun tribunal de xurado. Sí, sí, estamos preparados no mismo xeito que estamos preparados para votar. Todos temos o dereito de sufraxio, por lo tanto podemos votar, pero todos tenemos determinados deberes
son cívicos. Uno deles formar parte de un xurado, lo mismo que sucede para ir a unha mesa electoral. Eu penso que todos estamos preparados que a independencia da nosa idade, da nosa formación académica, de si somos ou non licenciados. É certo que os técnicos tamén temos, son un franco defensor do dereito a equivocarme tamén. O sea que todos podemos equivocarnos. Eu non penso que se poda ser tan prexuicioso con ningún de aqueles que están no seu deber de participar, neste caso, da xustiza. Hai que entender que, formar parte dunha mesa electoral a xulgar un asesinato hai, polo menos algún matiz. Igual que calquera non estaría capacitado, eu que sei, para meterse nunha mesa de quirófano. Pero hai unhas condicións mínimas para formar parte dunha mesa electoral, non? Sí, censado, maior de idade. Agora vemos as que fan falta para ser xurado. Pero creo que son maiores que para ser xurado. Son moi mínimas. Son mínimas, sí, pero eu creo que a pregunta exactamente non é se os ciudadanos están preparados para xulgar como xurados, non? Senón, están preparados os intervintes no proceso, o magistrado presidente, o fiscal e os abogados. Están preparados eles para levar adiante, calquera deles, para levar adiante un xuicio de xurado. Entón, claro, se o que pasa é que estás dando a volta a sardiña, Claro, non é se o cidadán ten capacidade, senón se os abogados, o fiscal... Sí, pero que os ciudadanos teñen capacidade sempre que se lle explique concreta e claramente cal é o cometido que teñen que desenrolar. E aí entra o traballo profesional dos que aproban as oposicións. Pero de todas as maneiras, quero decir que, claro, aí vese claro no que acabamos de ver, que estes compañeros abogados están discurseando sobre o xurado por unha posición ben de parella, ben diferente de un e de outro, por un resultado que a un lle favoreceu e que a outro o perxudicou gravemente. Entón non é raro que as opinións sean en este sentido. Ahora, que é unha institución que solamente un momento, que tratou xa en aquel momento, no 95, de desencorsetar o proceso penal español, decimonónico, así hai que decilo, onde a presunción de inocencia non aflora, onde o propio acusado está en unha situación no xuicio oral, unha escenografía onde está claro que é culpable de antemao, está ali sentado en un banquillo que non ten ni siquiera onde apoyarse, ao mellor días, 3, 4 días, está, menos no Tribunal do Xurado, alonsado do seu abogado defensor. Todo iso é o que trata de modificar a lei do xurado. E quere equiparar o fiscal cos abogados defensores en igualdade de armas e en contradición e en principio acusatorio. Pareceme ben que a esa xente que non quera participar en un xurado. Ahora, que eu non atopo ningún razonamiento válido para que os abogados defensores non nos gusta a institución. Eu sempre lle digo aos alumnos da Escola de Práctica Xurídica antes e ahora do máster de Abogacía en Ourense. Se non vos gusta o xurado, ao xurado tampouco lle gustaredes vos. É que hai unha cuestión no que dixo Jorge, é certo. A lei é complexa. Ademais, hoxe estamos no tempo da especialización. Non se pode facer todo de todo, e ben, eso é imposible en calquera profesión. É verdade que a lei é complexa, cambia por completo, non é unha cuestión, estou de acordo tamén con el, sin que sirva de precedente, pero vamos estando de acordo en moitas cousas. É que é verdade que a lei é complexa para o abogado, para o fiscal, para o xuiz. É moi complicado facer obxecto de veredicto, é moi complicado e moitas veces no fallo. Jorge, aquí teño unha pequena diferencia, é problema de que o fiscal non o fixo ben, o abogado non o fixo ben, as preguntas aos escritos que se fan, que todo o que va o xurado non se fixo ben. É un problema que todos nos podemos equivocar. O que pasa, María José, aquí hai un regate. A ver, eu agárrome ao argumento principal para non estar tan de acordo co xurado e que creo que a calquera persoa na calle lle pregunta se van xo dicir. Eu non me deixaría operar por unha persoa que non fora un ciruxano. Eu non me deixaría cortar o pelo se non fora por un perruqueiro. De igual maneira, eu creo que os xuizos son os que coñecen o dereito, os que coñecen os principios do dereito. E a min, que 9 persoas sen unha mínima base xurídica valoren unha proba, porque é certo que os feitos que se van a enxuiciar son plantexados por magistrado presidente,
pero o xurado é quen ten que valorar a proba. E para valorar unha proba hai que ter uns coñecementos de dereito básicos. Eu non llos presumo a todo o mundo. No, pero a mí me parece que, primeiro, a pregunta que se fai ao xurado é un conxunto de párrafos que nós, os técnicos, escribimos para eles. E que é o presidente, o magistrado presidente, quen copia, quen traslada. Isto é, para mí, complexo. Sí, non queremos acercar a xustiza aos ciudadanos facéndoos partícipes, pero que logo a lei do xurado dalle unhas potestades amplísimas ao magistrado presidente. Amplísimas. En realidade, o xurado está ali, escoita a práctica da proba e valora primeiro, se esos feitos son certos ou non, e logo a culpabilidade ou a inocencia. Pero para facer esa acción de valorar, é necesario coñecer unha serie de... A ver, eu non creo que se preguntas na calle a calquera sepa o que é o onus probandi, o principio de proporcionalidade, o principio de indubio pro reo. É dicir, unha serie de principios penais que son básicos para valorar unha proba nun procedimento penal. Por non falar logo, que imagino que tocaremos os puntos de eu a un xuiz presúmolle a imparcialidade e a obxectividade. Estamos a falar dun asesino dun neno e unha nai de 30 anos non lle presumo esa obxectividade. Creo que aí entra... Teño as réplicas máis que pedidas. Debo a palabra enseguida a Jorge e a Antonio, pero brevemente, así funcionan os xurados populares dende 1995 e isto é o que xulgan no noso país. Os xurados populares son relativamente recentes en España. Foi no ano 1995 cando se aprobou a lei que lles permite aos cidadáns participar na xustiza. A maioría dos españois son susceptibles de formar parte dun xurado popular nalgún momento da súa vida. Os requisitos: ser maior de idade, saber ler e escribir, estar en pleno exercicio dos dereitos políticos e residir nun municipio da provincia na que se cometeu o delito. A lei contempla unha retribución por cada día que dure o xuízo de 67 euros. A lista de candidatos, que poderán ser chamados ou non, realízase cada 2 anos por sorteo dentro do censo electoral. Quedan exentos os deputados e os senadores, a familia real e os membros en activo da carreira xudicial e fiscal. Tamén as persoas que teñan vínculos familiares, amizade ou interese directo ou indirecto na causa. Outros impedimentos: estar procesado, cumprir condena por delito doloso ou estar suspendido de cargo público. Os delitos que xulga o xurado popular son homicidio e asasinato, ameazas, suborno, violacións de morada, tráfico de influencias, infidelidade na custodia e malversación de fondos públicos. O xurado popular está sempre composto por 9 cidadáns e presidido por un xuiz. Para considerar culpable a un acusado dos delitos que se lle imputan, polo menos ten que haber 7 votos. Para probar a súa inocencia, bastarán 5. A última palabra ten ao xuiz, que pode revogar a decisión do xurado. Dende que existen os xurados populares, hai xa case 25 anos, os tribunais galegos celebraron uns 500 xuizos coa súa presenza, é dicir, aproximadamente unha vintena ao ano. A que rexistra unha maior actividade é a Audiencia da Coruña. Bueno, que ademais é a máis numerosa da provincia da Coruña, evidentemente. Manuel, creo que querías engadir algo, e xa temos a palabra por ali pedida. Se non entendo mal, a deliberación do xurado non inclúe ao magistrado presidente. Non? É dicir, é un grupo de cidadáns. En todo grupo, o efecto líderes suele presentarse. O efecto de liderazgo. É algo que, desde o punto de vista da psicología social, grupal, está estudiado. Co cal, eu creo que é algo a considerar en certas sentencias, sobre todo cando a formación daquelas persoas que forman parte do xurado é moi desigual, a hora de poder inclinar os razonamentos ou as argumentacións nun sentido ou no outro. E en xeral, afortunadamente, a meirande parte da poboación dos cidadáns non son psicópatas, afortunadamente, son xente de ben, e temerosas, e sobre todo temerosas de causar un prexuízo grave.
Por eso, dentro da lógica dos xurados, da lógica psicolóxica, o temor a condenar está bastante presente. Sería unha cuestión tamén a ter en conta este tipo de variables a hora de valorar a función do xurado. Logo falamos dos galegos que temos o noso comportamento, ademais, dentro desto do que xulgar, porque xulgamos moito respecto ao resto de España. Somos a segunda comunidade que máis xuizos por xurado popular chegan ao TSXG, despois das Canarias, e somos a terceira que menos condena. Solamente Madrid e Cantabria condenan menos que os galegos. Estamos por debaixo da media española, é verdad que punto e medio, pero por debaixo da media española a hora de condenar. Es decir, os galegos xulgamos máis, pero condenamos menos que o resto dos cidadáns do Estado español. Jorge, que creo que querías contestar antes a moitas cousas, non? Eu quería decir que a situación de liderazgo eu penso que tamén se dá nos tribunales colexiados, porque hai 3, en algúns casos hai 5 magistrados, entón seguro que hai un líder con total seguridade tamén. No meu primeiro xurado, que foi al ano 97-98, a persona que máis se opuña a quedarse de xurado porque tiña traballo, porque logo foi portavoz. É curioso como mudou a mentalidade desa persona, non? Despois da proba de estar ali 3 días, logo foi nomeado portavoz. O portavoz escolle o propio xurado. O propio xurado vota en aquel que logo vai ler o veredicto e que vai ter, pois efectivamente, seguramente quen lidere esa situación e quen redacta despois o veredicto. Non o objeto do veredicto, sino a resolución, o veredicto do xurado. En canto ás cuestións o elenco de tipos penais, claro, hai moitos tipos penais. Eu voto en falta algún, non é que sobre ningún, porque se se dice de cuestións complexas sobre, por exemplo, pois, eu que sei, a malversación e o cohecho, eu terei que decir que moito máis complexa é a diferenciación entre homicidio e asesinato. E os abogados e os fiscais ven que lle queremos e que lle explicamos ao xurado cal é a diferencia, unha diferencia moitas veces sutil. Noutro xurado que tuve, que tamén foi con a morte dunha prostituta, efectivamente, se acusaba o fiscal de homicidio, e a acusación particular acusou de asesinato, e o xurado condenou por asesinato. É dicir, que non é ese temor a condena. De feito, e volvendo ás estadísticas do Consello Xeral de xunio do 20, pois leva unhas estadísticas de condena no xurado do 90% e en outros procedimentos, os máis habituais, o procedimento abreviado é un menos habitual, pero tamén común, o procedimento sumario, levan unha media de condena do 85%. Por lo tanto, a miña experiencia personal é que cando o xurado está convencido da culpabilidade é significativamente duro e non acepta, como pode aceptar un tribunal profesional, e moitas veces modificacións da responsabilidade criminal porque se drogaba, porque estaba borracho. É moito máis complicado explicarlle que acepte o tribunal do xurado ese tipo de alegación que acepte un tribunal profesional, desde o meu punto de vista. Antonio, se queres decir algo. Sí, é que a lista de delitos, os delitos precisamente temos a complexidade da lei, porque é moi complicada porque temos que iniciar un procedimento as reglas cambian por completo, pero claro, cando vino a lei do xurado, por exemplo, un dos delitos é esas amenazas condicionais, para entendernos. Se non me faz isto, eu te mato. Se ti te lo crees, isto é un delito de amenazas condicionais susceptible de enxuiciamento por xurado, que tes que chamar ao xurado, tes que componerlo, tes que transformar toda a mecánica desto que tenemos en España, que é imposible de explicar aos estranxeiros, que é a instrucción judicial, non se entende fora de España, non existe fora de España. Claro, encima é máis complexa nun procedimento de lei de xurado. Entón, temos as amenazas condicionais. As amenazas condicionais desapareceron da aplicación xurisprudencial. Todas as amenazas pasaron a ser delitos leves. Tivemos ao principio os incendios forestais. Desapareceron os incendios forestais. Por qué? Porque isto foi unha petición da Fiscalía do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia que decía, claro, cando temos o xuizo preto do verán, as condenas son máis fáciles que cando estamos no inverno
e non se ven as lumes polo monte. Pero logo o que ven a aceptar un pouco que o xurado é permeable, non? De algún xeito, se en función da estación condena ou absolve... Claro, pero ninguén é impermeable. Pero logo hai outra cousa. Na orixe, a lei do xurado tiña en conta unha cosa. Ningún xuiz pode ser xulgado por outro xuiz dun delito cometido nas súas funcións. Entón, todos os delitos que tiñan que ver ca administración pasaron a ser competencia do xurado, por razón do xuiz. Pero claro, a un xurado é máis fácil de explicar un homicidio ou un asesinato que explicarle como empezamos, ca conexidade con todo, porque moitas veces as investigacións dos delitos complexos vinculados á corrupción non son fáciles. Claro, a malversación, pero a malversación é o branqueo de capitais. Sí, Antonio, eu estou totalmente de acordo. Eu creo que a priori todo o mundo podría dar máis ou menos unha definición do que é un homicidio. Moitas veces confúndese, claro, asesinato, homicidio, unha persoa alega en dereito non o vai diferenciar, pero entendo que con unha explicación e ben plantexado poidera chegar a diferencialo. O que non entendo é eses delitos como malversación, cohecho. Eses, na maioría dos casos, a carga probatoria é moi complicada, é documental, é unha periciales económicas moi espesas, que non creo que incluso un abogado ten que ser un abogado especialista, non creo que este ao alcance de calquera entender unha pericial económica feita por especialistas. Outra cosa que non entendo desta lei é estas materias reservadas, digamos, estos delitos, a disparidade que hai entre eles. O que se me ocurre é que quixeron ter un pouquiño de cada campo, delitos contra as persoas, delitos contra a administración, delitos ecolóxicos, un pupurri, porque non ten sentido que si a homicidio e non o secuestro, por exemplo. Non lle encontro, entre outras cousas, a isto en concreto non lle encontro lóxica. Claro, é que a lóxica era homicidio, porque sí, porque todos sabemos o que é homicidio, é o máis popular, para entendernos, aqueles que tiñan que ver ca administración, e, por lo tanto, se metió todo salvo a prevaricación, porque é xurídicamente moito máis complejo, a prevaricación, algúns delitos, como, por exemplo, o allanamiento de morada, as amenazas condicionais, que tiñan que ver de algún xeito con perspectivas morais ou de discusión social. Claro, pero é que é imposible nun entramado societario, etc. Todas estas cuestións perfectamente complexas que é moi difícil de entender cando eu te sentas na túa cadeira, pasas folios, ves guías, ves tal... Entón, eu pregunto, cal é a necesidade de que un delito desas características sexa xulgado por persoas sin ninguna formación xurídica? Cal é a ventaxa? Bueno, porque precisamente son malversación, o fraude e tráfico de influencias, o fraude de sancións ilegales, son aqueles feitos por funcionarios. Eu creo que a lei o que quere aí é que as persoas que os ciudadanos xurados, que os ciudadanos podan ensuiciar aos funcionarios públicos por razón destas materias e destes delitos. E a omisión do deber de socorro, porque son cuestións que teñen que ver ca solidaridade. A mí non me parece tampouco que eso sea tan estrano, ni moito menos. Pero sí que falando do que decía Antonio, sí que voto en falta aqueles delitos cometidos na función judicial. A prevaricación, xa sei que está excluída expresamente, pero a prevaricación dolosa, non a imprudente, sino a dolosa, a que está prevista para os xuíces, ademais de... Pois, por que non o xulga un tribunal popular? Estamos na mente do asesino, por eso preguntábamos explícitamente polos delictos, aunque é moi interesante a reflexión que estamos a levar a cabo sobre os delictos que xulgan os xurados populares e os que non xulgan. De feito, houve un regate aí inicial, traslado aos abogados, antes de preguntarlle tamén a Manuel por que os galegos condenamos menos que o resto dos españois, e hai algo de connotación por a nosa banda. A información que poden ter as partes, os abogados de parte, o fiscal, de quen vai a ser xurado popular. Eso seguro que os nosos espectadores lle interesa. Eu recoñezo que antes de preparar este programa non o sabía. Eu pensaba que eso era un sorteo puro e non había ninguna capacidade de incidir en ningún xeito en se esta persoa ou esta outra, ou en ter información das persoas que se van a sentar diante nun xurado para tomar a decisión. Creo que
Como é esa selección? Que marxe ten o abogado e que información pode obter antes? Bueno, vamos a ver. Dunha lista que sale bianualmente, se elixen para cada xurado 36 candidatos posibles. Deses 36, 20 teñen que estar no momento que se inician as sesións de xuízo. E desos 20 salen os 9 e os 2 suplentes. Claro, o abogado e o fiscal, claro, se enteran da personalidade dos xurados dos 36 como un par de meses antes porque rechean unhos cuestionarios e os cuestionarios tamén nos chegan a nós, porque temos que saber se hai incompatibilidade, se hai alguna prohibición, se hai alguna excusa, entón chéganos. Entón se sabe quenes son. A capacidade que teñen o 90% dos abogados de investigar eso dos xurados normales é nula. Collerán o Facebook, ou collerán o que sea e miraremos ali o que se poda. Pero mirades ou non mirades? Pois miramos, como é natural. É que a nos obriga. Pero se hai alguén que ten unha capacidade institucional e especial para saber quenes son, é o fiscal e non nós. Porque a selección do xurado en España é singularmente rápida. En Estados Unidos se pasan días seleccionando o xurado, e aquí non. Aquí unha mañán e as preguntas son, hai aquí un psicólogo que nos podrá ilustrar, son de perogrullo. Mire, a usted lle gusta, non sei nada, nimiedades. Non sabemos, non estamos entrenados para iso, para saber da personalidade e para sacar da personalidade e daqueles datos que nos dan aquilo que poda beneficiarnos ou non. Porque, e remato, os abogados non nos interesa o mellor xurado, nos interesa o xurado máis proclive a nosas teses. Pero que iso é así, non pode ser de outra maneira. E que falábamos antes de se o xurado está equilibrado. Non vai a estar equilibrado. Eu vou a recusar os que non me interesan. E a mellor non me interesa que haya homes, a mellor non me interesa que haya persoas dese municipio. Entón, nunca o xurado non vai a estar equilibrado. Ou polo menos non o vamos a equilibrar. Pero se poden recusar a 4. A 4. Sí. Poden recusarse a 4. Sí, sin motivo. En bloque. Se motivo aparente a 4... Motivo hai. Estas 4 persoas... Motivo hai, o que pasa que non hai se de di. parte. Sí, sobre o que sobre o que dicía Jorge de as preguntas que lles podemos facer, é que moitas veces, depende do tipo de delito, igual as preguntas traspasan a intimidade do propio xurado. Explícome, se estou xulgando ou se vamos a xulgar un delito de malversación, ao mellor interésame saber a que partido político vota esa persoa. Bueno, non sempre o magistrado, o presidente, deixanos preguntar cando entramos en certas intimidades. E a mellor interésame saber cantas parellas tuvo, se está... Non sempre... Sí, pero quero facer un inciso. O que pasa é que a lei aí sí que se vota de menos, non establece a necesidade, a obrigatoriedade de que o magistrado presidente, cando se está recusando e facendo esas preguntas, lle tome declaración baixo xuramento ou promesa. Entón, ese xurado pode decir o que lle pete. Parece interesante tamén esta parte. Deixe seguida Manuel e Antonio. Preguntas por as parellas que tu pudo ter, pero, claro, que mellor que escoitar alguén que participou como xurado. De feito, no caso do Chucán, no segundo dos suizos do Chucán, tivemos a oportunidade, vímoslo durante o documental, de falar cunha das mulleres que formaron parte dese tribunal. Chámase Jovita Chantres, e así reflexionaba sobre o que foi a súa experiencia. Asusteime bastante, sí. Pero bastante. Porque había imágenes moi duras. Pero moi duras. Veis tantas cousas, veis tantas imágenes, veis tal... É unha responsabilidade moi grande. Moi grande, moi grande. Ele estaba enfrente nosa. Sí, ele viu-nos en todo momento. Podía, si queda libre, te podía conocer pola calle. Sí que me daba respeto. A mí e a todos nós. E ali estuvemos, aislados. Relación con Naide. Con Naide que non sea do xuicio. O teléfono quedou no xogado. Nosotros non temos acceso ao teléfono para nada. E despois no hotel, nada. Nin tele, nin revistas, nin periódico, nin nada, nada. Nos seguía a policía hasta o xogado, que era o noso recorrido. Hotel xogado, nada máis. Todos en filita, como se fóramos uns cordeiriños. Todo o mundo se quedaba mirando, pois aí van uns do xurado popular, pois...
Bueno, pois escoitábamos a Jovita Chantres, que foi unha das integrantes dese xurado popular que acabou condenando a José Carnero, o Chucán, que é o protagonista hoxe deste programa, de Na mente do asesino. E a preguntarte, Manuel, por un tanto que, bueno, comentábamos antes, decía Jorge esa porcentaxe de case 90, 89,7 dos suizos condenatorios nos xurados populares no conxunto do Estado. Os galegos quedamos no 88, case 2 puntos por debaixo, somos dos que menos condenamos, aínda que somos dos que máis xulgamos, dos que máis queixas xulgamos. Non sei se iso ten algo de análise psicolóxico ou simplemente unha cuestión estatística, non o sei. Non me atrevería a afirmar que hai unha particularidade galega a hora de xulgar, non? Como xurado. Estas cuestións hai que velas caso por caso, non? Antes eu comentaba, efectivamente, que pode haber un desliz polo liderado en un momento determinado nun xurado. Tamén é posible actuar un pouco a lei de Lins. Quero decir, as dúas cousas poden existir, no sentido, sobre todo, si algún delito é especialmente xuzgado como horrible, non? A comunidade pode tamén actuar un pouco a vinganza. É dicir, que estes son os factores humanos, demasiado humanos, como diría Nis, que normalmente os técnicos, os profesionais da xustiza están máis preservados. É dicir, tanto do medo a condenar, pero tamén do aspecto de vinganza, de identificación grupal de lei de Lins, non? Para entendernos. Entonces, me parece que hai que verlo caso por caso. Algo que acaba de expresar, non? Esta muller que foi xurado no segundo suízo contra o Chucán, é algo tamén moi humano, non? O absolves e logo atopas pola calle. Hai algo tamén do medo, a veces, que pode influir no veredicto. Me imagino, sobre todo, en suizos que afectan ao crimen organizado ou a cuestións de mafias e demás. Por exemplo, este elemento pode contar bastante. Hasta que punto eu estou seguro expresando libremente a miña opinión respecto ao acontecido, non? Me parece que son estes elementos que hai que ter en conta e, no seu caso, tamén funcionar como corrección. Eu sigo pensando, de todas maneiras, que é máis fácil, coincido con María José, ás veces xuzgar un delito de homicidio, incluso a distinción entre homicidio e asesinato, porque aí o magistrado non pregunta se foi homicidio ou asesinato, pregunta si nesa situación cree que a víctima estaba especialmente desprotexida a hora de poder solicitar axuda, si había unha situación de premeditación, de nocturnidade, alevosía, etc. Este tipo de cuestións. É dicir, non pregunta pola distinción técnica. E me parece que cando está depurada destos elementos, sí, efectivamente, unha decisión colexiada pode ser eficaz, pero tamén está o risco, estes riscos que se mencionaban e que a mí me parece que os profesionais están máis defendidos frente a esta cuestión. Sí, quizás, pero a defensa, a técnica, ti falabas antes da técnica como unha defensa, pero eu penso que nos adoitamos xulgar estos asuntos, nos adoitamos ver fotos de autopsias, pero para un xurado estar no xuizo é unha experiencia vital. Eu penso que o que vemos nesta señora, verdad? Que vi as fotos, vi as escenas terribles, é a única vez na vida na que estarei nun xuizo, porque estadísticamente eu
Para iso sí creo na estadística, non para o demais, realmente. Para mí a estadística ten un factor relativo, sobre todo cando estamos a falar de números tan baixos, de 20 xuizos nun ano. Me parece que é un campo de estudo moi corto para a estatística. Entón, eu non creo na estadística, pero o que sí digo é que as escenas que se están a ver, a proximidade ca persoa, que isto non é un plasma, que eu vexo alguén detrás da pantalla da televisión. Non. Isto é unha experiencia vital para todos. Os que estamos nos suizos, verdad? Todos os días, para nós isto é, bueno, pues é o pan noso de cada día. Parte da profesión diaria. Quero engadir unha cousa porque o tempo corre, estamos aquí cómodamente, pero o tempo vai tamén pasando. Salía unha imaxe, non, dun dos casos máis comentados a nivel de España, dun dos erros, bueno, dun xulgado popular, o que foi aumentado despois por o Tribunal Supremo, sobre todo porque apareceu Tony King, e iso cambiou todo, non? O caso da ventanceira Dolores Vázquez, que pasou 17 meses en prisión e logo foi finalmente absuelta. Pero trae o fío dos suizos mediáticos, por así decirlo. Aqueles suizos que hai moita información previa, que están continuamente nos medios de comunicación, e como ese tipo de suizos pode afectar dun xeito ou doutro a experiencia do propio xurado popular, que ten que tomar unha decisión. Non sei se eso, de algún xeito, María José... Sí, a ver, eu creo que moitas veces tírase dese argumento, non? Interésalle a defensa tirar do xuizo do mediático, pero no caso de Dolores Vázquez, eu realmente sí que creo que pasou iso, unha presión social increíble. Esa muller estaba condenada antes de entrar na sala. E logo, sin embargo, é que demostrouse non só o xurado, un xurado, sino que despois apareceu o verdadeiro culpable e demostrouse que ela non era inocente. O sea, iso é un dos exemplos, para min, máis chamativos dos erros garrafales, claro, e con tantas consecuencias que pode ter un procedimento ante o xurado. Quizá, Jorge, tamén pola presión, porque, claro, a contaminación do xurado, al final, non deixa de ser persoas que son permeables a todo o que sucede ao seu redor, non? Vamos a ver. No xuicio de Vanikov, é certo que o xurado se equivocou gravemente. Se equivocou tamén o xuiz de instrucción, cando, efectivamente, abriu o xuicio oral. Se equivocou o magistrado presidente dese tribunal cando dictou o acto de feitos justiciables. E se equivocou ese presidente de tribunal cando non adoptou a decisión que lle dice o artículo 49, disolución anticipada del jurado. Dice, una vez concluidos los informes de la acusación, la defensa puede solicitar al magistrado presidente, o es decir, de oficio, la disolución del jurado si estima que el juicio no resulta la existencia de prueba de cargo. Isto é o que tiña que haber feito el. Non había proba de cargo. A ela condenaron por unha actuación, eu creo que verdadeiramente criticable do Ministerio Fiscal, que foi a por ela, pero completamente dunha forma totalmente insusta. Non había proba, pero, sin embargo, se permitiu que a nai da vítima, estuvera todo suízo con un cuadro da filla enseñando o propio xurado. Eso, claro que tuvo unha influencia definitiva, pero eso teña que cortalo quen preside o tribunal. É dicir, non é que se equivocara solo os ciudadanos xurados, equivocáronse todos, porque esta, evidentemente, quen diga que había unha sola proba contra ela é que non está na realidad. Por que o magistrado non actuou conforme ao artículo 49? Hubiera evitado todo. O sea que as cousas, cada un caso é responsabilidade, non? En algúns casos que son especialmente mediáticos, especialmente controvertidos, cando falamos de asesinatos, cando falamos de homicidios, non sería recomendable que neses casos quedaran en maus dun xurado profesional, dun tribunal de magistratura, en lugar dun xurado popular, que os xurados populares, bueno, pues estiveran para outro tipo de casos, por así decirlo, menos... Pero quen decide que é un caso mediático? Con que criterio objetivo se pode decidir se isto é mediático ou non? Porque entón depende da opinión, da criterio, da imaxe que tenga o propio xuiz. Si sae en cantos medios, en que información. A verdade é que, estou de acordo que cando tes un caso mediático, cando tes un xuizo que se está transmitindo en directo, iso transforma a todos os que están na sala, a todos os profesionais. Isto non é fácil ter a costume de estar nas cámaras explicando nun xuizo. Isto é moi difícil para os profesionais. En un caso mediático, é verdade que todos podemos ter, pero penso que o xurado pasa o mesmo, ves as noticias, ves
que mataran, ves que alguén opina, ves que hai tertulias con tertulianos que opinan, que din, pero non han visto o que pasa na sala. O único que hai é na sala. É verdade que isto... Pero alguén que entra a xulgar despois de escoitar dun lado, do outro, dicíades do caso de Dolores Vázquez, non? Por poñer un exemplo recoñecible. A presión, está claro que a presión, se a mí me escollen como xurado popular a hora de tomar esa decisión, a susceptibilidade dos focos é moito maior respecto, por exemplo, ao caso do Chucan, que o que nos trae hoxe aquí, que a pesar de que se repetiu o xuizo, que sí que houbo certa presión informativa unha vez que se repite, non é un caso de que estemos a falar todos nas tertulias habitualmente. Cando pasa algo como o que pasou con Diana Quer, por exemplo... Sí, eu quería facer aí unha precisión, se podo. É dicir, non se pode escoller, eu estou de acordo con Antonio, aquelo de maneira máis ou menos discrecional o que é mediático ou non. Se está na lei, ten que ser ese procedimento e vía. O que sí que, efectivamente, para os abogados defensores, os xuicios mediáticos con xurado, e os que non o son tamén, pero con xurado, exíxenlle unha verdadeira... Hai unha exigencia, unha necesidade de que aquela tesis da defensa tamén salga pública. É dicir, non agocharse, todo o contrario, é dicir, non decir, bueno, é que eu aquí como son abogado estou nunha burbulla, non digo nada e pasa por diante tal, porque a realidade ganache. Hai 30 anos en España ninguén conocía o nome dun xuiz. Poño 35, pero non máis. Hoxe está na boca de moitísima xente, moitos xuíces, abogados, fiscais, é dicir, a democracia truxo eso. E os medios de comunicación deronlle a volta totalmente o enfoque que tiñamos os abogados. Os abogados hasta hai pouco tempo éramos invisibles no proceso. E hoxe agora non. É dicir, no caso de Asunta é un caso paradigmático do que estou dicindo. É dicir, con toda a legitimidade, un dos intervintes abogado escolleu o dar públicamente a súa versión. E outro, sin embargo, fixo todo o contrario. Viu a realidade profesional desde outro punto de vista. Eu creo que en este momento é imprescindible que aquel abogado que está defendendo un caso mediático seña capaz de expresar a súa opinión públicamente para que aqueles que van a xulgar despois, sesan quen sesan, teñan tamén a posibilidade de ter as dúas versións. Problema, que claro, que os medios de comunicación en xeral están por a laboura de que nas tertulias hai que darlle caña para así entendernos a quen apareza en principio como responsable. É dicir, a presunción de inocencia aquí en España é algo que está na Constitución, pero non está na realidade. Entonces, é moi difícil. Como o secreto de sumario, tampouco está na realidade. Pero mira, o realidade. secreto do sumario sempre o digo, que o sumario é secreto sempre por os xuíces, por os abogados non. Bueno, non sei se queres engadir algo brevemente, porque estamos Me parece fora de tempo. que o carácter mediático de determinado tipo de crímenes teñen moito que ver ca susceptibilidade colectiva, non? A xente non lle sorprende que o criminal cometa crímenes. É dicir, non é tan chamativo que alguén pertenecente a unha mafia ou a narcotráfico, etc., cometa determinado tipo de crímenes dentro da súa perspectiva delictiva habitual. Suelen ser mediáticos os crimes pasionales, é dicir, os que convocan un certo elemento, por exemplo, de carácter pasional, donde, por exemplo, este caso que se acaba de mencionar, ¿no?, de Dolores Vázquez, contiña este elemento. É dicir, cando hai algo de un posible orixe que ten que ver non con un delincuente habitual, sino como que alguén nun momento determinado actúa movido por unha pasión. É que todos temos pasións. E todos temos pasións inconfesables. Todos soñamos contra a lei. Nos nosos soños somos todos delincuentes. Nos nosos soños hai incestos, perversións. Entonces, por eso, ese tipo de delitos suscitan especialmente o interés mediático, como os asesinos en serie, porque se intúe que hai
un tipo de goce, de satisfacción, esa repetición enigmática. E eso, efectivamente, trae o interés colectivo mediático e é verdade, cando o crime é mediático, o abogado normalmente ten que selo. Evidentemente. María José, queres decir algo? Nos delitos que se xulgan ante un xurado, tampouco son tantos, que decir, a nivel de todos os días non é o que temos en riba da mesa, non? De por sí todos son prácticamente mediáticos. Eu que vou á audiencia de Vigo, se hai un xurado unha semana, sae na prensa seguro. Entón, os límites de ata onde é mediático é complicado. Pero o que quería decir eu antes era que os membros do xurado, cando son xurados, cando se elixen e de forma definitiva van a formar parte dun xurado, xa coñecen ese suceso. Non é nada novo para eles, precisamente por isto, porque xa saliu na prensa. Cando se comete un asasinato este fin de semana, pasou no Partido Judicial de Redondela, que é de onde eu traballo, non sabemos quen vai ir por un xurado, probablemente, e non sabemos quen van a ser, pero cando sexan, e serán veciños da zona, xa saben, xa están contaminados, xa teñen versión, xa teñen noticias. Polo tanto, é moi complicado manter os xurados herméticos a unha noticia. E logo outra cousa, as vistas non sempre duran un día, poden durar 3, 4, 5 días. Ao final de cada vista, o xurado vais á súa casa. E pola noite... Bueno, vai ao hotel. Vai ao hotel. No, pero só vai ao hotel cando remata o suicio. No. Cando termina a vista, vais á súa casa e volve o día seguinte, ata que terminan a proba, entón sí que se les aíslaselles para que dicten un veredito, pero ata aí, despois de cada vista, eu, que cando me vou á casa despois dunha vista, pola noite... Compartes coa familia un pouco... Comparto coa familia, os periódicos, a Televisión de Galicia, o Telediario, das 3... Teño información todo o rato. E eles tamén, durante todos esos días. Entón, moi interesante todo o que estamos aprendendo hoxe. Víñame así a cabeza aquela obra de Reginald Rose que levou ao cine moitas veces, a de Henry Fonda, que quizás siga sendo mellor, 12 homes sen piedade, que seguro que vai formar parte das Ollados ao espanto que nos trae Atanamento do asesino Miguel Anxo Fernández. A figura do xurado popular é unha maneira de facer participar a sociedade democráticamente na xustiza. É unha institución, obviamente, de países democráticos, houbo algúns países que se incorporaron tarde, caso de España, pero nun país como os Estados Unidos é unha figura que xa está contemplada na súa Constitución. E, evidentemente, o cine tirou moito deste filón. Entón, os xurados dan moito xogo, porque o xurado pode ser partícipe, o xurado pode ser pasivo, o xurado pode ser incluso o centro da trama, é dicir, dá moitísimo xogo. Unha das películas míticas nese sentido, unha memorable, é 12 hombres sin piedad, o debut de Sidney Lumet. Unha película baseada nunha obra teatral no que pecha nun cuarto aos 12 membros do xurado e, de alguna forma, os somete a presión para discutir sobre a inocencia ou a culpabilidade do acusado. Hai un grupo deles que están a prol de acusalo, outros están a prol de, digamos, mantelo inocente ou aliviarlle a condena, e hai un home xusto que é o personaxe de Henry Fonda que, de alguna maneira, intenta ponderar. É unha película moi interesante, que aporta matices moi curiosos sobre a figura do xurado. Logo hai outra, que se chama así El Jurado, que é unha película na que unha señora viúva leva a xuizo a unha multinacional do armamento. Te estás jugando con mi caso y con las reglas de la ley. Para eso me contrataron, hombre. Unha multinacional do armamento ten un equipo de abogados poderosos, potente, e vai, lóxicamente, intentar ganar o pleito. E hai a figura de un personaxe que é Jim Hackman, que é un home que, digamos, remodela xurados, manipula xurados, merca xurados. Los juicios son demasiado importantes para confiárselos a un jurado. Todo el mundo tiene algún secreto que no quiere que se descubra. Averiguar los trapos sucios de cada uno de ellos. E entón esta é un pouco a figura do David contra Goliat.
Ao final, obviamente, a película vaise resolver favorablemente ao máis débil. A moraleza é que o xurado acaba dándose conta de que a excesiva presión a que o someten acaba tendo efectos negativos para que non fai. Simplemente comprarán el veredicto. E, finalmente, anatomía dun asesinato. É outro clásico, aquí remontámonos un poquinho atrás, de Otto Preminger, con James Stewart facendo de un abogado amable, paciente, bo, que está defendendo a un militar que matou, asasinou ao violador da súa muller. Lóxicamente, as cousas, a medida que transcorre o xuicio, as cousas van saindo matices, van saindo segredos ocultos, agachados, matices, e o xurado, de alguna forma, é testigo obxectivo de todo o que está pasando ali. É tamén outra forma diferente de enfocar o papel do xurado. En todo caso, unha variante que podía ser casi un subxénero no cinema de Hollywood. Bueno, aí Henry Fonda era capaz de convencer aos outros 11 compañeiros de mesa de votar o contrario do que pretendían inicialmente cando se sentaron por primeira vez nesa mesa. Julgaban, ademais, un asesinato. Temos que avisarlo aquí, sei que nos quedan moitísimas cousas en riba da mesa, moitas cousas que abordar cando falamos, bueno, de xustiza, de xurados populares, de crimes como que hoxe abordamos, o de José Carnero Chucán, pero o tempo é o que é, o que marca pois o que podemos disfrutar de vos en un día como hoxe. Jorge Temes, abogado, moitas grazas pola compañía, por conversar con nós, moi amable. María José Rodríguez, abogada, moitas gracias por estar con nós, para acompañarnos. Tamén Antonio Roma Valdés, fiscal, vémonos noutra ocasión, moitas gracias tamén. E Manuel Fernández Blanco, psicólogo clínico, gracias, Manuel, por acompañarnos. Grazas tamén a cada un dos compañeiros que fixeron posible hoxe que pudiéramos mergullarnos na mente do asesino. Quedamos a bordo para seguir buscando máis. Volvemos pronto, ou iso esperamos.